Pois moi bo día, estou aquí moi ben acompañada por Rosa Suárez Vega, actual docente e directora do CEIP López Ferreiro de Santiago de Compostela. Para as que estudamos infantil e primaria ali en Compostela é un cole moi coñecido porque está aí a carón da facultade, para que vos situedes así un pouquiño. Hoxe trainos aquí unha iniciativa que xa levan uns anos desenvolvendo no centro, que leva por título Fai un trato co galego. Seguro que xa tedes visto por redes sociais, incluso no seu blog, seguro que xa vos soa, e ela irá nos contando máis. Teñen aí 3 eixes moi interesantes, parten un pouco de enfoque lúdico, despois tamén da relación entre as persoas co galego, e tamén chegaron aí eu teño visto comercios locais de Compostela que se animaron a colaborar, persoas referentes dentro do campo musical, artístico. Entón, creo que é unha iniciativa moi interesante para ver que facer escola vai moito máis aló dese edificio no que pasamos tantas horas convivindo, non? Sen máis, deixo-vos aí con Rosa. Moitas grazas, Sara, escoitaseme. Sí. Moitas grazas, Marisol, pura que agora non a vexo. É un prazer para min estar aquí, que veño en nome do cole. Eu, sobre todo, son mestra de infantil, son directora dentro do curso pasado, tamén estou na negociación do profesorado, que tamén nos recortaron bastante, así que tamén dentro dun momentiño voltarei para lá. E digo que son sobre todo mestra de infantil porque na etapa de educación infantil é onde se poñen os alicerces de todo o que se vai construir, como dito Nucci, e o da lingua tamén. Entón, hai moitos anos, antes de estar na dirección, cando só era mestra, porque despois neste centro no que estou fun coordinadora dos equipos de dinamización da lingua galega e, como dicía aquí Arcadio, tamén tiven a sorte de ir acompañada de Pura, que seguramente se non estivera hoxe aquí, xa que foi a que impulsou o que nos visibilizáramos o traballo que estábamos facendo, que penso que é algo que non adoitamos facer e que é moi necesario, porque, aínda que a nosa iniciativa non ten nada que ver con esta, a pequena escala, é unha iniciativa que foi medrando, unha iniciativa que custa moito levala a cabo, e agora, dende a dirección moitísimo máis, porque non temos tempo, non temos cartos, botamos man de todo o institucional que dicía, pero sí que nos agora, por exemplo, que imos celebrar o 50 aniversario deste edificio brutalista, queríamos ir da man da campaña Fai un trato co galego, e fíxome moita gracia ver as actuacións musicais, porque tanto Ortiga como os de Úlex foron alumnos do cole e van estar invitados neste 50 aniversario que queremos, facer unha proposta global. Non imos chegar a estes niveis ni moito menos, pero sí que imos precisar de axuda importante pública, privada e do que sexa. Ben, entón, empezo. É unha proposta para dinamizar o uso da lingua galega no noso cole, que é un centro de cidade aí pretiño da catedral, cun alumnado moi diferente o do IES que falaban aquí, porque o noso alumnado é de familias maioritariamente dun contexto socioeconómico medio alto, pero que nos últimos anos, era un centro que recibía moito alumnado adoptado, pero nos últimos anos estamos recibindo tamén moito alumnado de fora. Neste último tempo, neste último curso, sobre todo de Venezuela, e sobre todo familias sen ascendencia galega. Ben,
A situación sociolingüística do noso centro, pois, é, como en calquera centro de cidade de Galicia, penso, maioritariamente castelán falante. Temos un 40 e pico % que din que só falan en galego, pero hai unha porcentaxe importante que din que falan no ámbito familiar en galego ou que falan as dúas linguas por igual, un 23%. Neste estudo, foi o que sinalaron. Vemos que había unha diminución no ámbito educativo e familiar. As familias que están representadas no Consello Escolar nos fixeron chegar esta queixa. Este estudo sociolingüístico último que fixemos tamén nos sinalou que o 90% das familias querían que nos adoptáramos medidas a favor do galego. Entón, isto levounos a reforzar o noso traballo e a ver esa necesidade de pôr en valor a lingua, porque sí que vemos que hai moitos prexuizos, e sí que vemos que o mellor na escola e con campañas como a que desenvolvemos dos 21 días co galego no 24 e o falamos máis neste ano 25, que sí que o alumnado falaba moito máis dentro do centro, pero unha vez que saían nos espazos de lecer, na rúa, cos amigos e amigas fora do cole, pois non falaban galego. Queremos sinalar aquí unhas... vou parar un momentiño. Esta presentación non a fixen eu. Esta presentación e o vídeo que vai despois o fixeron uns nenos e nenas que forman parte do que naquel momento, ano pasado, se chamou o equipo 21, que o equipo 21 o conformaban como 50 e pico nenos nenas, eu creo que agá 6 ou 7, de quinto e sexto, que foron os que, os principais impulsores de todas as actividades que levamos a cabo. Ao final non veñen os seus nomes, porque no resto dos traballos se recollían, porque houve unha situación familiar dunha nena que o pai, neste caso, non permitía que aparecera nin nome nin nada, entón decidiron que non aparecía ninguén. Digo porque a primeira presentación non tiña bandeira, que a min, visualmente non era o que máis me gustaba, pero dixeron que sí, que si viña a un sitio como este, que tiña que traelo así, así que xa me esquecía e era a parte máis importante. Que debilidades temos nós? Pois temos escaseza de propostas metodolóxicas novidosas. Había moita, eu creo que agora máis. E entón, esas propostas novidosas, digamos que as fomos compensando coa campaña Fai un trato co galego, que se empezou no ano 21-22, cando eu nese momento asumira a coordinación do equipo de dinamización da lingua galega do centro, e que entón o que traíamos era persoas coñecidas e recoñecidas de distintos ámbitos da cultura, que os convidábamos e as convidábamos a facer un trato co galego. E isto foi fantástico, porque viñan ao centro ou nos mandaban vídeos, entón o alumnado empezou a ver que en galego se pode facer de todo. Ben, hai pouca interdisciplinariedade no noso centro. Lengua vai para lingua para lingua, e costa mesturar as materias que non son en galego, pois é un problema que o noso centro ten. Pero temos moitas fortalezas, que son moitas dinámicas baseadas no xogo e na aprendizaxe cooperativa. Esas propostas baseadas no xogo empezaron con este libro. Este é un libro que facemos cada 3 cursos en educación infantil dende hai moitos anos, moito antes destas campañas, que facemos coas familias unha recollida de tradición oral, porque o que queríamos era pôr en valor a cultura de cada quen e traela á aula. Isto, ademais, levounos a facer outro proxecto, que era que as persoas que transmitían esa cultura, eses textos de tradición oral, eran maioritariamente avoas. Entón, puxemos en valor tamén o papel da muller, que nos levou
despois a darlle nome a todas as aulas, agora xa rematamos, nomes de mulleres de distintos ámbitos da cultura. Ben, e despois sí que desenvolvemos moitas propostas de aprendizaxe cooperativa dentro do centro e fora. Hai moitas institucións coas que traballamos, eu neste centro levo 10 cursos, pois dende que cheguei, que despois iremos vendo. E facemos moitas actividades interniveis, hai moitos apadriñamentos e amadriñamentos non lectores de todos os ámbitos, nos favorecen os tránsitos de infantil a primaria, por exemplo, que é unha das actividades así máis significativas, e favorecen o período de adaptación. O alumnado dos cursos de primaria axúdanos no período de adaptación do alumnado de 3 anos e tamén nos axuda co alumnado novo. Nos temos recollido, como debemos facer o acollemento no plan de acollida do centro e o respeto da lingua no proxecto lingüístico, e este alumnado, que se presta voluntariamente, quen nos axuda. E logo temos moita colaboración, moita das familias. A verdade é que abrimos a boca e xa está, estou pensando no dos cartos, pero non parece moi ético. E despois tamén moitos referentes culturais, moitas persoas que veñen ao centro pois gratis, que está fatal, porque está fatal, pero nos facemos un agasallo, pero non temos outra maneira. Ben, como xustificamos a proposta? Pois nas dificultades do alumnado a expresarse en galego, vemos moitas dificultades, hai prexuízos lingüísticos, que é o que dicíamos antes, o dicir que o galego non serve, ou que sí, na escola sí, pero despois nos tempos de lecer non paga a pena, porque non lo pediron as familias nun consello escolar de hai 2 anos, porque víamos que había que darlle un novo impulso a isto, porque senón non saía para adiante, e así iniciando unha campaña así que foi, e despois porque queríamos ir na liña dos ODS da Axenda 2030, sobre todo no de proporcionar unha educación equitativa, inclusiva e de calidade. Cal é o obxectivo principal que temos? Pois desenvolver propostas que animen ao noso alumnado a falar en galego e a poñelo en valor e a ver a súa utilidade. Segundo as necesidades das aulas, o que vimos é que debíamos fomentar actitudes positivas cara ao galego, que no noso caso, polo menos a maioría das veces, temos que lembrarlle ao profesorado que ten que pôr da súa parte. Si que vimos nos últimos anos, e non sei nos vosos centros como vedes, pero nos si que vimos que o profesorado xa non fala, polo menos neste centro que o coñezo de moitos anos atrás, porque as nosas fillas estudiaron ali, que agora xa non todo o profesorado fala habitualmente en galego, cando sí o facía, e neste sentido, pois eso era un centro referente ao respecto do impulso do galego e da educación en galego. Entón, ás veces temos que lembrar isto. E despois presentar iniciativas lúdicas, un pouco o que dicían os compañeiros e a compañeira, porque no tempo de lecer, e tamén no vimos, no falamos máis, é onde vemos que sí que enganchamos o alumnado. Respecto á contorna sociolingüística, debemos potenciar o uso do galego en toda a comunidade educativa. Falábamos do profesorado, pero tamén das familias. Moitas veces as familias, entre eles e elas, falan en galego, pero despois cos nenos e nenas non. Eso que pasaba con persoas
miña idade, pois segue a pasar tamén moitas veces co alumnado, non só ás veces por parte das nais e dos pais, senón por parte dos avós e aboas ou outros familiares que teñan ou cos que teñan relación. Se ben é certo que, bueno, como dicía o que reflectía o estudo sociolingüístico, sí que case ninguén di que non a impulsar as medidas ou piden que se impulsen, despois, pois, bueno, non sei, o hábito fai que se desenvolvan en castelán. E respecto ao profesorado, xa non só animalos, senón que pedimos que integren estas propostas que nos desenvolvemos, pois as iniciativas, por exemplo, de Fai un trato co galego, ou falamos máis, para que foran adiante, levouse a cabo un esforzo enorme para dar todo mastigado e que puidera ir dentro de diferentes ámbitos, no tempo do recreo xa dar as propostas feitas, porque senón, e é entendible por unha parte, non temos tempo, pero parece que todo supón unha carga. E o galego non debería supor unha carga, pero bueno, sí que vemos que sí. E implicar a maior cantidade posible de docentes, porque o que fai é que dentro do equipo acabemos desgastados e desgastadas. No meu caso, teño que dicir que claro que así é, porque agora ao asumir outras tarefas, pois tampouco se pode con todo e, bueno, imos sempre coa lingua fora, non? A longo prazo, o que queremos é aumentar o compromiso oral co galego dentro e fora da aula, desenvolver propostas colaborativas coas familias, que eso sí que nos resulta moi doado, e con outros centros da contorna. Levamos a cabo, bueno, pois, dentro da campaña, propostas con institutos como esta, Búscanse galegofalantes, ou Aínda non falas galego, xa estás tardando. Tamén fixemos con outros institutos, bueno, temos barallas de cartas das nosas mulleres imprescindibles, despois o podedes ver, e, bueno, temos tamén aquí, como a eles, as pegatinas de Fai un trato co galego ou un memory. Isto se non se levar a cabo de maneira colaborativa. Estes son os nosos xogos, os que nos elaboramos, pero nós tamén recibimos os xogos de outros centros, e entón eso permite que ampliemos un pouco ese abano, que, bueno, ben o caso, eu agora neste momento tamén participo na Comisión de Recursos Lingüísticos que está a elaborar o Plan Xeral de Normalización Lingüística, e sí que vemos que hai recursos feitos, bueno, pois a pequenísima escala como no noso, nun centro de 400 alumnos e alumnas, pero que quedan aí, que non se comparte. Entón, pois leva iso. Mellorar as relacións sociais do galego a través do xogo e usar as tecnoloxías para poñer en valor o idioma. E iso fixemos cando empezamos coa campaña, Fai un trato co galego, que simplemente eran os vídeos que nos mandaban ou que nos gravábamos ou que gravaba o alumnado desas persoas que nos falaban de quen eran, a que se adicaban e que podían desenvolver o seu traballo ou as súas afeccións en galego, e logo ampliámolo tamén a alumnado. Houbo alumnado dentro do noso centro e alumnado de outros centros e de outras comunidades que nos enviaron vídeos, e esta parte visual, esta parte das novas tecnoloxías, e nos 21 días, e non falamos máis, cando eles e elas eran quen gravaban, pois foi o máis maravilloso, ou cando facían presentacións como esta, non? Ben, a longo prazo queremos mellorar a competencia comunicativa do alumnado, continuar coas campañas e coa elaboración de materiais, que aí sí que, bueno, nós case todo o que elaboramos xo facíamos antes, e isto nos ven moi ben co alumnado que ven de fora. Traballamos con pictogramas ou con, bueno, pasamos toda a tradición oral a linguaxe pictográfica. Isto tampouco se comparte, e non é só o noso centro que fai isto, o facemos moitísimos centros en infantil e primaria 1, porque o alumnado de infantil
aínda está facendo achegamento a lectoescritura, pois lle ven moi ben, porque non é quen de decodificar aínda, pero para o alumnado de fora tamén. Entón, pois, estas propostas nos ven moi ben. Crear os recursos TIC propios, achegar propostas lúdicas, repítome 1000 veces, falamos máis deste ano, vimos que realmente era o enganche, bueno, é sair despois, xa vos explicarei, a poñer os adhesivos pola rúa e ampliar as redes de colaboración coa contorna. O desenvolvemento da iniciativa, como vos dicía, empezou no 2021, foi nese momento cando outras persoas e máis eu nos encargamos do equipo de dinamización da lingua galega e se desenvolveu a 3 bandas. Unha, xogar en galego. Xo facíamos en infantil e, como vos dicía, a través dos libros que elaborábamos de recollida de tradición oral, que ademais nos permitían traballar o achegamento, no caso de infantil, a lectoescritura, son textos rimados, resulta moito máis doado. A lóxica matemática nos facíamolo a través das adiviñas, por exemplo, e o que nos permitía, sobre todo, era xogar. Xo veredes despois no vídeo. E a partir de aquí se fixo un catálogo de xogos xa extensible a toda a escola. Empezou isto só en infantil, pero logo en primaria sí que quixeron facer un catálogo de xogos. Isto fixemos o ano pasado a raíz dos 21 días co galego. Logo estaba Relaciónate en galego. Isto é o máis, que ten máis peso de toda a iniciativa, porque é o que sí que queremos acadar, que o alumnado se relacione en galego. E iso foi grazas a todas as persoas que participaron na nosa campaña, que nos mandaron os seus vídeos, que viñeron á escola e que seguen participando, e que isto, inicialmente, a verdade que cada semana colgábamos alguén que animaba a falar en galego, agora vai máis lento, pois a verdade pola nosa falta de tempo, que é unha mágoa, pero moitas veces xa mesmo a xente se nos ofrece. E fixemos despois unha conta de Instagram, isto ano pasado, que o alumnado lle encantaba, sobre todo a fixemos indo a por estes adhesivos, estes son os que se poñen nas portas dos establecementos, e foi das actividades que máis lle gustaron ao alumnado. Ir a por as pegatinas, preguntarlle se querían facer un trato co galego, se ian atender en galego, e entón hai bastantes establecementos de Compostela, nun círculo que nos movemos da zona vella que teñen este adhesivo, e tamén repartimos pola rúa. Temos que ir a unha campaña forte, o que pasa que nin o Obra nin o Compost están a ese nivel, pero que sería esta de fai un trato co galego. E despois, claro, isto levounos ao Atende en galego, que era isto, e aí publicitábamos despois no Instagram, que lles encantaba, publicitábamos aqueles establecementos que falaban en galego. Nesta proposta, na presentación desta campaña, o Atende en galego, fomos recibidas e recibidos pola alcaldesa e polo equipo de normalización lingüística da USC. E a raíz de aí, desta campaña, dende a USC, convidáronos, dende o Servicio de Normalización Lingüística, a elaborar con eles un dicionario, o primeiro dicionario médico para nenos que hai, que se chama Diximed, e que, se non o coñecedes, vos convido a que o coñezades, porque é moi interesante. Era unha proposta que naceu en Cataluña e que despois se estendeu ao resto de comunidades con lingua propia. Si que quería lervos esta frase, vos a ledes aí, permitídeme que a lea. Víctor Freixanes, creo que hai 2 anos, era presidente ata hai menos, pero da Real Academia, pero sí que pronunciou esta frase, e nós que estábamos nese proceso dixemos, está falando de nós.
A transmisión xeracional do idioma require non só incidir no papel das familias, que é moi importante, e dos primeiros niveis do sistema educativo, que xo sabíamos, bueno, pon educativo, senón tamén a implicación de todas as institucións civis artellando unha actuación global que atinxa o mundo do lecer, das novas tecnoloxías, do consumo en xeral, etc. Penso que aí está a clave. A familia é fundamental, é o primeiro chanzo, nós somos o segundo, pero hai que seguir subindo eses chanzos porque senón non imos para adiante e estamos nun momento complicado. Agora que falaba do profesorado, fago así un pequeno inciso, comentábame unhas compañeiras que están en tribunais de oposición de infantil e primaria, que nunca viron tantas persoas que expuxeran en castelán. Entón, pois, iso témolo despois na escola. Como foi a organización, desenvolvemento e metodoloxía, os equipos implicados foron o propio equipo de dinamización da lingua galega, os equipos de dinamización da lingua galega, e falamos outra vez de Pura, que estivo aí axudándonos, e fala ela das horas nas que estamos nós, está a calquera hora que a chamemos. Na participación das campañas, pois o noso, que foi no 24, os 21 días, se o falamos máis neste curso no que estamos, e que tamén, como os compañeiros e compañeiras que saíron agora, por esta proposta de Fai un trato co galego, pois conseguimos o premio de innovación educativa en dinamización lingüística. A metodoloxía, que metodoloxía levamos a cabo? Pois unha metodoloxía activa, baseada no xogo, lúdica, inclusiva. Pretendemos, non só porque, por exemplo, os textos estean adaptados, que todo o alumnado coas distintas diversidades, sexan lingüísticas ou doutro tipo, estean integrados e integradas, e no noso centro, aínda que hai moitísimos e moitísimas menos, nas campañas dos 21 días, se non falamos máis, participa todo o alumnado, e como curiosidade, este ano hai unha nena moldava no noso centro que veu para aquí, nos dixo, fala galego, pois de maravilla tamén como falaban este alumnado de secundaria que víamos no vídeo, e eu dicíalle, Nicoleta, e ti como falas tamén? E dicíame, mira, eu aprendín antes de vir español a través de internet e agora estou aprendendo o galego aquí. É unha nena que tamén está exenta, pero super implicada, o cal nos quere dicir que, pois se eles e elas teñen vontade e o aprenden sen problema, pois nós tamén. Baseada no xogo, con recursos, TIC, e con adquisición de compromisos. Sí que, por exemplo, participar nos 21 días, que vos comentaba que era case todo o alumnado de quinto e sexto, sí que era asumir compromisos. E ese alumnado, por exemplo, durante o tempo dos 21 días, traballaba nos recreos, axudando coas distintas propostas, non gozaba, digamos, dos xogos en sí, estaba preparándoos, co cal foi un compromiso adquirido, era un compromiso adquirido que tiñan que falar os 21 días, ese obxectivo sí que foi acadado. E despois, potenciación das competencias emocionais. Tamén vimos que non só a través do lecer, aínda que isto é máis importante, senón que sexamos quen de expresar as emocións en galego, levaba a que fora máis fácil artellar calquera iniciativa e fora máis fácil motivar o alumnado. Entón, esta foi unha actividade que fixemos con a GADEA, a Asociación Galega da Axuda aos enfermos e enfermas de Alzheimer, a sede en Santiago, que, como sabedes, chega un momento que xa non poden vivir sós e soas, e sempre nos viñan a visitar, xa dende hai anos, e descubrimos que unha das cousas que máis lles custaba era adaptarse a outros espazos, cando tiñan que ir vivir con algún familiar. Entón, nos dixemos o que facíamos nas nosas clases de infantil, que ter un recuncho da calma,
e lles ensinamos a elaborar un recuncho da calma. Entón, bueno, algunhas familias sí que o fixeron destas persoas. A mágoa é que hai pouca continuidade porque só veñen cando están nun primeiro estadio, despois xa non siguen vendo. E con eles e elas tamén cantamos e recitamos moitos dos textos da tradición oral, o igual que o facemos coa aula de maiores da Biblioteca Ánxel Casal, que é a que temos ao lado do cole. A organización e desenvolvemento tamén ten en conta o deseño universal da aprendizaxe, múltiples formas de representación, por exemplo, que falábamos dos pictogramas, múltiples formas de acción, o alumnado ten que ser quen de comunicarse e de expresarse a través de moi distintas maneiras e múltiples formas de implicación. E aquí, o que mellor nos funciona a nós é a axuda entre iguais. Estas iniciativas interniveis son as que mellor nos funcionan e despois as de aprendizaxe e servizo. Como vos dicía, coa aula de maiores da Ánxel Casal e con a Gadea son con quen establecemos máis vínculos. Que recursos e organismos? Pois temos a comunidade educativa do cole, o que vos dicía o equipo, a Biblioteca Ánxel Casal. A Biblioteca Ánxel Casal ofrécenos un montón de actividades ao respecto da tradición oral, celebrámola con eles, prepárannos o grande xogo das letras nas letras galegas, hai un montón de campañas de animación á lectura, encontros lectores que en vez de facer no cole facemos alí. Con a Gadea, o Concello de Santiago tamén non lle pedimos aínda os cartos, pero a toda agora moi ben, o Servizo de Normalización Lingüística da USC, a Facultade de Ciencias de Educación, que, por exemplo, isto foi o Departamento de Didáctica da Expresión Plástica, pero sobre todo co Departamento de Lingua e Literatura e de Didáctica da Matemática e con quen máis traballamos, pero nós facíamos un libriño que, bueno, encanutillábamos no propio centro e aínda que foi o alumnado quen o ilustrou, a maquetación e iso foi deles. Este libro, se o buscades, bueno, se poñedes en Google, libro da memoria, xa aparece. Despois, con distintos IES e CEIPs, e co Centro Sociocultural Maruxa Mallo, que está tamén pretiño da nosa escola, e é onde facemos moitas das presentacións das actividades. E, claro, levamos a cabo un plan de avaliación. Isto é algo serio e témolo que desenvolver tamén con rigor. Temos distintos instrumentos, listas de cotexo, ben, mal, regular, dianas de autoavaliación. Isto facémolas para nós como docentes e, sobre todo, co alumnado de infantil, que deciden sí ou non, si vai, e escalas de observación. Para conseguir ou para poder manexar eses indicadores, que sería o grao de valoración e compromiso no uso do galego, o grao de idoneidade das propostas. Hai moitas que temos que mudar. Por exemplo, cando foi o dos 21 días tiñamos uns xogos que despois vimos que había algúns que non eran acaídos para segundo que alumnado e foron mudados sobre a marcha. O grao de implicación da comunidade educativa, o grao de utilidade e de bo uso que se faga das tecnoloxías e o grao de satisfacción no achegamento á contorna, que esta última, sí que sempre foi maravilloso. E como difundimos? Pois a través das distintas ligazóns que tedes aí, pero se entrades na páxina web do centro, a man dereita xa están os nosos blogs, que son o Niño de Pombas, que se empezou no 2021, e despois temos un de Fai un trato co galego. Últimamente non van tan ben ou non subimos tantas iniciativas porque tampouco as desenvolvemos, pero aínda temos forzas para seguir. E vou acabar poñendo o vídeo que tamén gravaron
das distintas campañas. Hola, chamome Clara. Falo 4 idiomas. Coa miña mamá falo inglés, co meu papá falo galego, cos meus avós da Pobra falo galego, coa miña avoa de Francia falo francés, cos meus amigos e amigas falo galego ou castelán, e coa miña profesora falo galego. Fai un trato co galego. Temos que falar galego. Hola, somos Xavi Berlei e Santi Berlei, somos fillos de un catalán e unha galega. Vivimos en Cataluña e, polo tanto, temos contacto cos tres linguas que é o galego, o catalán e o español. Falamos con moita fluidez as tres, e sí que é verdade que no ámbito escolar, pola rúa, falamos catalán, pero no ámbito da familiar, con a nosa familia de Galicia e a nosa nai, e sobre todo entre nós, que é unha cousa que a moitísima xente lle sorprende, porque incluso cando nos atopábamos no cole ou así, que estábamos nun ámbito no que se fala catalán, nos falábamos en galego, e esa xente lle sorprende, e pois nesa situación sempre falamos galego. Consideramos que falar unha lingua é moito máis que un idioma, é a cultura, é unha maneira de vivir e entender moitas cousas, e tamén unha maneira para querer unha terra. Nos pensamos tamén que o feito de aprender e saber estas tres linguas axudounos moito nas estranxeiras, co inglés ou o alemán. En definitiva, pensamos que as linguas son riqueza. O galego é riqueza. Fai un trato co galego. Hola, somos Tanxugueiras, un grupo de música tradicional galega. A nosa lingua nai é o galego. Intentamos sempre falar galego na medida do posible e disfrutamos moitísimo, a verdade. Temos a sorte de poder traballar facendo música en galego e podendo experimentar co idioma que tan boa sonoridade ten. Encántanos poder traballar na nosa lingua e, sobre todo, pois no que máis nos gusta, que é ser pandereteiras e cantareiras, e fai un trato co galego. ¡Mua! Hola, alumnado do CEIP López Ferreiro. Chámame Jorge Mira e son catedrático do Departamento de Física Aplicada da Universidade de Santiago. Son o que vos chamaríades un científico, que investiga, por exemplo, como se comportan os imáns, como este. Estudio como pasa a corrente eléctrica por eses cables que vedes por aí adiante. Mesmo procuro facer cousas para que se sean de utilidade para os médicos. E todo ese traballo fago cun equipo de persoas coas cales eu falo exclusivamente en galego. Eu son da Costa da Morte, nacín nun lugar chamado Baio, onde prácticamente todo o mundo fala galego, e a lingua que me é natural, é a lingua do sitio onde nacín. E, por suposto, non teño ningún problema para falar en galego en ningures, en Galicia. Así que vos, pois que sodes galegos, podedes facer perfectamente o mesmo. Así que xa sabedes, fai un trato co galego. Chao. Hola, eu son Fidel. Falo galego porque é un idioma moi fermoso. Comprometámonos a falando. Hola, son Tere, a nai de Martina, de quinto ano. Eu falo galego porque... Este é unha das campañas, aínda non falas galego, xa estás tardando, a que compartimos con outros centros ou igual ca esta. Eu son a nai de Lucas e fago un trato co galego. Hola, somos os pais de Adrián Touriño e facemos un trato co galego. Eu son a avoa de Mateo e de Iago Martínez e fago un trato co galego. Isto é un anaquiño dun vídeo que fixeron para os 21 días. Eu vou preparar unhas pezas para botarlle o caldo, que vai estar tan rico que dices que é de cu, verdade? Sí. Pois eu, nesta sartén, vou fritir unhas patacas para facer a mellor tortilla do mundo, verdade que sí? Quietos e quietas aí, preséntome, son Sareta, a que fala galego porque lle peta, e loito contra os castellanismos, así que non digas sartén, senón xixola.
E xa que estamos, aconsellevos que cortedes as patacas co coitelo, que remexades as patacas co garfo e que saboredes o caldo coa culler. Ah, e isto é un peto, nada de bolsillo. Dígocho eu! Oiches! Que faz? Non podes deixar o grifo así, tanto tempo aberto. Estás malgastando auga. Estás calentando, que está moi fría. Vaya, que saleta, a que fala galego porque lle peta. Correcto, e aquí temos un problema. Pecha a villa. Porque non se di grifo, senón villa. E tampouco é calentar, senón quentar. Tomade boa nota. Ademais, lembrade que a auga é un ben escaso e que non podemos botala a perder. É moi importante pechar a villa mentres lavamos os dentes. É mellor ducharse que bañarse. Cada gota conta. Dígocho eu! Estas grabacións son dunha compañeira que é moi boa no plano tecnolóxico. Este sí que non nos gravaron os nenos e nenas, pero fixeron o guión. Os micromachismos fan referencia ás actitudes sexistas encubertas e culturalmente aceptadas, presentes de maneira cotidiana en todas as esferas da nosa vida. A violencia de xénero non só é a agresión física e sexual, senón que tamén é que se perpetúen os estereotipos que poden danar a igualdade entre homes e mulleres. Chamanlle micro porque son difíciles de detectar, sutís e imperceptibles. O grave disto é que están instalados na socialización entre homes e mulleres. Como son moi pouco evidentes, o seu efecto é moito maior, porque van producindo un dano xordo e sostido que se agrava co tempo, sen poder establecer ningún tipo de estrategia de resistencia por descoñecer a súa existencia. En resumidas contas, é un machismo que non mata, que custa detectar e que ata ás veces é aceptado culturalmente, pero xera unha gran cantidade de danos e igualdade de xénero. Temos que aprender a detectalos, tanto nos anuncios da tele, nas cancións que escoitamos, no patio do recreo ou en calquer lugar, porque o certo é que están por todas partes, aceptados e agochados. Entre todas e todas, temos que aprender a desactivar os micromachismos, tanto a súa produción como os seus efectos, e así relacionarnos cun xeito respetuoso, sen a superioridade de ninguén. Os comentarios que parecen naturais, en realidade, afectan moito e poden provocar a diminución da valentía, un sentimento de incapacidade, un bloqueo de desenvolvemento persoal ou estados de ánimo depresivos ou irritables. Temos que deixar de pasarnos a pelota e enfrentarnos xuntos e xuntas aos problemas. O noso plan, combater e eliminar os micromachismos. Estamos a facer a cea de hoxe. A ver, que hai hoxe para cear? Hai croquetas e ensalada. Moi ben. Eu estou a facer, a poñer as croquetas no pan rallado. E primeiro que fai papá? Esta é unha familia que veu para Galicia, creo que son de León ou de Zamora, instaláronse o matrimonio e teñen os nomes en galego, as nenas e o neno. Moi ben. E Navia, no pan rallado, e Roi a probalas. As masa. Papá, ti cando conociches a mamá xa falabas galego? No, eu non falaba galego cando conocía a mamá. Falamos en portugués daquela. Conocimos en Lisboa. Pois é difícil aprender a falar galego.
Pois mira, difícil non, porque eu nací en Cabo Verde e en Cabo Verde falamos un criolo que ten raíz do portugués, que tamén se fala ali. Entón, gracias á conexión do galego e do portugués, que son as linguas irmáns, pois resultoume máis doado falar o galego. No traballo para que o galego os pacientes? No traballo, pois mira, eu sempre falo galego con todo o mundo, cos pacientes, de feito, para mí, moi ben, porque falo con todo o mundo, ca xente maior, que quedan sorprendidos de eu falar o galego, pero ao final está moi ben, resulta moi ben o que falar galego no traballo, e en todo o mundo, claro, todo sitio. A suela, o empeine e a plantilla. Non había. Xola, xoleta, punteila, talón, lingüeta, empeña, tacón e palatal. Nos temos os cordóns. Digo eu. O xogo é pasa perico, que se xoga con dúas persoas agarradas da man mentras forman unha ponte. Cada unha delas vai elexir unha cor ou un animal. A fila de compañeiros e compañeiras que xoguen vai pasar por debaixo da ponte, mentres cantan a canción Pasa perico, pasa monteiro, polas portas do carabiñeiro. Os de adiante corren moito, os de atrás aí quedarán. Cando a canción remata, unha dos compañeiros ou compañeiras van quedar entre os brazos das persoas da ponte. Cando remata a canción, un compañeiro ou compañeira vai quedar entre os brazos da ponte. Aí elexirá unha das dúas cores ou animais. Dependendo do que elixa, irá cara a unha fila ou cara a outra. Pasa perico, pasa monteiro, polas portas do carabiñeiro. Os de adiante corren moito, os de atrás aí quedan. Este catálogo de xogos, esta grabación si que é deles e delas, e notase, non? Na miña fila. Vale, seguimos. Pasa perico, pasa monteiro, cantando. Os de adiante corren moito, os de atrás aí quedan. Se escaqueou. Pasa perico, pasa perico, Costureiras chegaron, coche, ponte, coche, man. Ta cega, que te dices, unha agulla e un dedal. Dantes voltas a to falas. Bueno, isto ven despois, hai aquí un erro. Deixamos espacio, Bran. Ainda estamos nos xogos. Anda para adiante, Bran. E toca alguén. Un poquinho máis para adiante, Bran. Aí estás. Ahora un poquinho para un lado. Aí estás. Arriba, a cabeza. Toca a cabeza. E o pelo. A ver se sabes quen é. Celia. Sí. Moi ben. Sempre mirar. Cega na volta colimba do mar. Cega na sala. Sempre mirar. Cega na volta colimba do mar. 1, 2, 3, zapatillo quieto e...
boi, rabo de besta, dixo meu pai que estaba nesta. Rabo de boi, rabo de besta, dixo meu pai que estaba nesta. Lapo de boi, lapo de besta, dixo meu pai que estaba nesta. Gaivota, que levas no bocho? Sardiñas asadas. E quen chas asou? María Coucou. Pasou pola raya e non se mollou. En que estás? En Zaporetes. E que comes? Pan de moletes e dalas algo. Darei, pois vais a ti que eu sou galego. Este é o Recuncho da Calma, este foi o vídeo que lle mandamos a Gadea. O Recuncho de la Calma sirve para tranquilizarse. Este é o das nosas aulas. O Recuncho da Calma non é un castigo. Imos a falar aí de los forenses. Vou cando quero estar sola. Mi sitio favorito. A temperatura ten que ser agradable. Pode ser nun armario. Pode ser nunha esquiniña da casa. Pode ser debaixo de unha mesa ou detrás de un sofá. Tamén pode ser un carón de unha ventana. Onde está o sitio Atlantino? Os libros das familias nos axudan a sentir mellor. Sobre todo cando estamos tristes ou enfadadas. A música axuda-nos a relaxar. Tenemos que aprender a respirar. Outras persoas preferen a pista. O olfato é moi importante. Temos que descubrir o que nos axude. Hai algún que máis que dá calma. Pois xa está. Grazas, moitas grazas.